Bueno, pois Confíote o meu corpo, a dramaturxia postdramática é un intento de explicar un ámbito que non é explicable realmente, que é todas esas teatralidades que escapan, digamos, do modelo dramático aristotélico e da representación de historias, non? Cando as accións escénicas, cando a acción teatral e dancística, que no predrama e no postdrama son o mesmo, porque teñen a mesma orixe, non? No canto e na danza, se escapan de estar suxeitas á representación dunha historia que, para que se configure, pois ten que estar organizada xerárquicamente, non? Entón, neste libro, intento, de algún xeito, explicar o inexplicable. Para resumilo, sería que falar dun tipo de danza e de teatro, de artes escénicas sen fronteiras, sen cancelas. O feito de que estea o corpo, Confíote o meu corpo, no título, é moi significativo, porque o corpo é a materia, é o que somos realmente, non? Entón, é un pouco esa renuncia a todo o logocentrismo que nun momento dado imperou e aínda sigue imperando, sobre todo no teatro, e poñer o corpo no centro do discurso, vale ao paradoxo de dicir discurso, pois é de algún xeito esa reivindicación da materialidade, a materialidade a todos os efectos, a materialidade da luz, a materialidade da voz, a materialidade dos obxectos e a materialidade das actrices, dos actores, das bailarinas e dos bailaríns, non? Respecto ao tema o teatro e a danza postdramáticos na Galiza, pois eu penso que goza dunha saúde espléndida, que estamos nun momento de creatividade. Hoxe é 25 de outubro do ano 2018, se este vídeo se sigue vendo no 19 ou no 20, a 25 de outubro do 2018 hai moitísimas propostas postdramáticas homologables ás de calquera outro sistema cultural. O único problema é que nós non temos unhas institucións, non temos unha rede que recolla todo iso, entón sempre cae no baleiro. E a xente e as artistas e os artistas están traballando, digamos, resistindo dunha maneira resistente e con moita forza, e ahora mesmo tamén con formación e con pensamento detrás. Este libro é unha pequena achega a ese pensamento, non? Dun teatro e dunha danza que casan e non teñen fronteiras. A encarga que a mí me fixo a través era un desafío, porque era explicar isto para calquera persoa que goste das artes. Entón, eu quero insistir en que non fixen este libro para especialistas, para 4 especialistas das artes escénicas. A min encargouseme este libro para as persoas que gostan das artes e que pensan que as artes son necesarias.